Pois un placer estar contigo, Mondra. Moitas E gracias. ademais que veste quitar recentemente, moi recentemente, de feito, Oxe, literal, eh, unha canción, unha colaboración con Bayuca. así é. Entón, creo que a primeira pregunta é obrigada, que eu quero saber como se construe unha colaboración cando dos proxectos cunha identidade propia como son os vosos se xuntan en un tema. Pois na música colaborar é un proceso moi interesante, non? De compartir, de ceder, de atopar un punto común que ás veces non existe, pero que cando existe é moi interesante, non? Eh, a min pasaronme pola cabeza estas melodías tradicionais, desta muiñeira que é tradicional aí da zona de Santa Comba, Carballo, eh, estaba no meu imaginario musical de escoitalo nas foliadas, de cantalo nas foliadas. E pensei que con iso podíamos facer unha creación, un tema. Fixen unhas primeiras probas, mandeillas a Alex, a Baiuca, e xa logo nos puxemos a traballar, a conexión foi moi rápida, o proceso foi moi fácil, xuntámonos un par de veces e saíu este Mazarocas. Se tiveras que describir este tema nunha soa idea, palabra ou concepto, cal sería? Esa foliada ou outra idea? Mazarocas encarna a idea de celebrar, de reivindicar os povos que bailan, os povos que cantan. Eu cando escoitei con esa melodía, esa cantiga que di pandeiretas a tocar, estas son as mazarocas que algún día hei de fiar, eh, é en si mesma esa reivindicación do que implica tocar a pandeireta, non? Do que implica que hoxe un pobo enteiro cante e baile en prazas enteiras, que se enchen as prazas enteiras do noso país de música e baile, non? É un pobo que se recoñece nas súas músicas e iso é o que nos vai permitir que esas músicas sexan cantadas e bailadas no futuro. Este tema abre unha nova era de Mondra despois de Ardén e de Ronda? Non, este tema é un capítulo en si mesmo, é moi bonito cando simplemente é un tema, unha canción, non? É xerar todo un universo arredor só dunha canción. É o caso de Mazarocas. Vai ser este universo agora tan só por xuntarnos Baiuca máis eu. É algo puntual, entón. Sí, sí, sí. Pero que nos podes adiantar o mellor do que se pode vir no proxecto de Mondra? Este ano foi un ano de celebrar de Ronda aínda, que acaba de saír. Vai haber moitos concertos coa Ronda, acaba de anunciarse a Praza da Quintana nas festas da Ascensión xusto nun mes, o 14 de maio. E o Albariño, que tamén vas? No Albariño tamén. Entón, creo que cada proxecto merece o seu percorrido, merece celebrar en condicións nun tempo prolongado esas músicas que eses universos como de Ronda que tanto tempo custa construir, non? Este é un espectáculo que leva un ano, e aínda lle queda todo este 2026 por diante. E a BCU, xa fora dos palcos, pois estiven traballando cunha chea de artistas en proxectos todos colaborativos que foron saindo. Vai vir algún máis aínda, algunha canción máis. É moi divertido, non? Xogar a que cada canción é un mundo e non hai ningún universo conceptual conxunto de ningún disco, non? Que defina absolutamente nada da música ou do visual. Entón, é este momento, foi un momento de xuntarse con artistas, con amigas, a facer cancións, e pode que pronto entremos xa nun proceso dun novo disco, pero hai que facelo pouquiño a pouco. E despois de dous discos como foron Ardén e de Ronda, e ademais que a túa primeira canción foi O teu traballo de fin de grau, e como ves que evolucionou o teu proxecto artístico?
Un pouco Supoño que filosófico, non? A pregunta un pouco... supoño que haberá que coller perspectiva co tempo, non? Ujú, Em, pero sí que a vez son unha persoa que precisa bastante estímulo, novos estímulos, descubrir cousas novas, experimentar con algo que sinta que aínda non fixen. E creo que é o que foi pasando ata agora, non? Creo que os dous discos, Ardén e De Ronda, son discos que habitan lugares profundamente ujú. diferentes, aínda que teñan moitas conexións. E creo que a conexión está sempre nese diálogo constante con elementos da nosa tradición oral, que é pues, a miña linguaxe máis primaria, o lugar de onde eu veño. Ségueme interesando moito ese diálogo e reivindicar a nosa música tradicional. E penso que ese vai ser o punto de partida, polo menos durante un tempo, pero sempre buscando novos elementos cos que dialogar, novos camiños, ter a sensación de estar en novos procesos. Non me gusta moito a sensación de habitar lugares que xa habitei antes. Ujú. Son bastante inconformista con iso. Entón, creo que a evolución está aí. A evolución está en que algo ten sentido cando a min me resulta de alguna maneira interesante, e que me vai achegar a min artísticamente algo novo, ou que sinta que é un relato novo que contarlle á xente. E como se sente o volver a publicar, bueno, a compartir música despois dun pequeno parón? Hai vertixe? Sí, sí, hai vertixe, eh, hai unha sensación de presión moitas veces, aínda que queiras retar as demandas eh, que propón esta industria, este mercado moitas Ujú. veces, non? Aínda que non hai ningunha presión específica, non, de ninguén en concreto, moitas veces nos tempos de hoxe, onde parece que o percorrido dunha canción é de 2 días, onde as redes sociais o algoritmo só vai amosar a túa canción durante unhas Ujú. horas. Eh, é moi importante, penso eu, traballar as artistas niso, non deixarse levar pola ansia ou polas demandas do mercado constantemente, é que nos permitamos de verdade conectar artísticamente co que queremos contarlle ao mundo. Por iso sí, hai moita vertixe, hai medo, hai presión, tamén porque levas moitos meses traballando nun universo, nunha canción. Para min é o traballo máis exixente, máis duro, e aínda que os procesos creativos son bonitos, ás veces os procesos de produción son exixentes, son duros, e este foi complexo, pero a liberación absoluta cando chega a xente, cando sae, cando o universo xa non é só teu, é compartido co público, é unha sensación moi linda. Pero iso, intentando pouco a pouco conectar coa idea de traballar de novas maneiras, de respeitar os tempos dos procesos creativos, os tempos propios, e non deixarse levar tamén por esa voráxine da que falo, non? Gustaríame que o próximo disco se cocese un pouquiño máis a modo. Claro, porque publicar unha canción é un acto moi solitario, porque ao final non é máis que subir un WAV ou o formato que sexa, pero claro, a ti gustache moito os directos, non? Mm, É dicir, ver como a xente pois acolle as túas cancións e as celebra, como en este caso Mazarocas, non? mm. Sí, sí, está claro que a música en directo, para min, é o máximo expoñente. O palco é o que fai que todo teña sentido, o contacto directo co público, reivindicar a música ao vivo, non? Onde hai persoas humanas sobre o escenario, co único obxectivo de que quen veña sinta cousas, non?
Creo que ten que ser o obxectivo central de construir calquera relato que esas persoas, máis que nas súas casas, nas plataformas Ujú. digitais, nos palcos, nas prazas, sinta todo iso que ti foches, que ti creaches, non? Con moito traballo na túa casa, para xerar ese relato. Entón, claro, eu a conexión que sinto no palco non se iguala con ninguna outra cousa. Despois de fitos como actuar os Mestre Mateo e despois desta colaboración con Bayuca, que che queda? Hai algo pendente que che queda por facer? Bueno, supoño que sí, pero algo que tiñas ti no imaginario como a corto prazo de facer? Algo pendente? Pois gustaríame moito explorar novas disciplinas artísticas, gustaríame estar en novos procesos creativos que, como dixo, ao mellor sexan menos solitarios, máis colectivos, e estender a miña aprendizaxe máis alá do meu proxecto. Iso gustaríame. Gústame moito a interpretación, gústame moito o teatro, gústame moito outro tipo de proxectos musicais, aínda que foi moitísima aprendizaxe durante estes 3, case 4 anos de proxecto, teño a sensación de que comezo a necesitar tamén outro tipo de experiencias que vayan máis alá de Mondra, do meu proxecto persoal, aínda que estou profundísimamente agradecido por este tempo, pero tamén teño a sensación de que ás veces para seguir tamén hai que refrixerar, compartir, deixarse influenciar por cousas novas. Entón, sí, eu sinto que me queda o mundo por facer, claro está. Agradezo todas as oportunidades que nos deu o proxecto ata agora, de compartir a miña música cunha chea de persoas. Agradezo ao público infinitamente que a tantísimos concertos este tempo, pero sí, como con certa gana de explorar cousas novas que vayan máis alá. E por último, que é o máis difícil agora? Sorprender ao público ou sorprenderte a ti mesmo? Pois que difícil. Eu creo que agora mesmo sorprenderme a min mesmo. Sí, ter esa sensación fresca que Ujú. cando facías as primeiras cancións, era moi fácil conectar con esa sensación de aquí hai algo. E por suposto que cando fas cancións sintes moito iso, pero hai máis medos, hai máis ameazas, tamén pola experiencia, non? Ou polos erros que poideras cometer. Ujú. Entón, sendo eu bastante inconformista, que considero que debería traballar un pouquiño no meu inconformismo, creo que sí que é máis difícil sorprenderse a unha mesma. Pero a vez tamén é difícil sorprender ao público porque a exixencia é moi alta para que na abundancia enorme de información constante algo chame a atención. E creo que é moito máis importante deixarse sorprender a un mesmo que estar na procura Sí. constante de sorprender a quen escoita, porque moitas veces sorprendes a quen escoita e ao mellor ti non conectas con iso que estás facendo. Entón, sí, creo que esa sensación tamén de necesitar refrixerar tamén ten que ver con que cando ao mellor estás refrixerado, estás en contacto con algo novo, estás con esa sensación de fresca, aí é cando ao mellor te deixas sorprender a ti mesmo. Pois polo de pronto estaremos escoitando este tema con Bayuca, Mazarocas. que é espectacular, super moi electrónico, non? Moi indo na liña de Bayuca e do teu proxecto. Entón estaremos escoitando. Moitas grazas. A ti. A verdade é que agradecidísimo con Alex, con Bayuca, polo proceso, foi facilísimo traballar con el.
Foi un proxecto moi ambicioso, cun monte de xente traballando nisto, quero darlles grazas a Daniel Rodríguez, que fixo a dirección creativa, a Celtia Iglesias, que fixo o deseño, a Escola de Danza de Media Punta, e a unha chea de bailadoras tradicionais que figuraron no videoclip, que viñeron ata a Cidade da Cultura, que nos cedeu o espazo para unha moi intensa xornada de rodaxe. E a verdade é que al Membrillo tamén, que fixeron a parte audiovisual, e a toda a xente que traballou na composición, na mestura, en todos os procesos que fan que hoxe pois a canción xa sexa vosa, así que moi agradecido.